O centro de internamento, o precedente non é a prisión. É dicir, o centro de internamento, históricamente, se imos cara atrás, o centro de internamento precedente podería ser así máis próximo, Isla do Son en Chile, a Escola de Mecánica da Armada, os campos de xaponeses en Estados Unidos, os campos de concentración dos anos 30, non de exterminio, de concentración, que é ben distinto, é dicir, durante 10 anos se concentrou a xente que... chegando a tos Boer e a concentración de Weller en Cuba. É dicir, se elixe un sector da poboación, sen ningún tipo de delito ni nada, e se lle concentra. Se lle fecha nun espazo durante a historia, ese grupo social vai variando, non? Oxe son os migrantes.